A visita da titular de Política Social á sede de Ámbar era un compromiso adquirido dende hai tempo coa entidade, dedicada a atención a persoas con diversidade funcional no Barbanza, pero que ata de agora non puidera materializarse, debido primeiro á irrupción da pandemia e posteriormente á propia axenda da conselleira. Desde Ámbar, pois, solo agradecerlle que sempre que necesitamos é unha persona moi cercana, que o é, que o seu departamento sempre nos acolle, sempre nos dá resposta, sempre que necesitamos botar man deles, e que cando é necesario pois solucionar algún problema, eles están aí para sempre botarnos unha man. Fabiola García aproveitou a visita para anunciar o incremento en 2 prazas máis no centro ocupacional, cunha achega por parte da Xunta de 53.000 euros anuais. 2 plazas, en total son 56 plazas públicas no centro ocupacional, máis as 13 plazas públicas que temos no centro de día desta entidade. Son máis de 600.000 euros os que achega anualmente a Xunta de Galicia para soster o funcionamento, pero tamén o coidado e a atención a todas as persoas con discapacidade. Durante a visita polas instalacións, a titular de Política Social tivo tempo de coñecer parte do traballo que se realiza no centro, nos diversos talleres e actividades que ten en marcha a entidade, poñendo en valor o seu traballo nos máis de 40 anos de historia da asociación, para mellorar a calidade de vida das persoas con discapacidade e tamén das súas familias, o que lle valeu para recibir un premio ao Desenvolvemento 2021, que concede a Gader, dependente da Consellería de Medio Rural. En nome do Goberno galego quero felicitar a Ámbar polo recente premio, o Premio de Desenvolvemento Rural que lle deu a Gader. É un premio moi merecido, eso valora o incansable traballo de día tras día, pois apoiando e coidando ás persoas con discapacidade.